Hola, buenas tardes a todos y a todas. Como sabéis, somos un grupo de primero de ESO del Instituto Manuel Murguía de Arteixo. Estamos aquí encantados y muy ilusionados en presentaros a nuestra película, Voces de una paisaje, donde quisimos humanizar las diferentes vistas próximas de nuestro entorno. Además, son lugares especiales para nosotros, que no quisimos dejar fuera de nuestro documental. O Parque de Monticaño, a Praia de Sabón, a Penouqueira, lugares todos ellos relevantes de nuestro concello que queremos compartir con todos vos. Para confeccionar o noso guión, levamos a cabo unha ollada ao noso libro de cine, espazo onde paulatinamente fomos almacenando os coñecementos adquiridos sesión tras sesión, co noso cineasta. Alí encontramos diferentes zonas do mundo, traveling e retratos de cineastas moi recoñecidos. Ademais, nese espazo de cine, tivemos sobre todos outros espazos, persoas, ideas, luces, sons, que poderían formar parte da nosa película. Tamén tivemos en conta diferentes visionados de varios tipos de planos, e incluso fixemos os nosos propios, o que nos fixo adquirir as ideas para levar a bo término o noso documental. As regras do xogo axudarnos moito para planificar a nosa película. Aproveitamos os planos que nos parecíamos máis atractivos deixando outros atrás, no noso recorde. En cada escena quixemos filmar o máis cotián do día a día, o facer diario dos nosos protagonistas. Para iso, demos de moita importancia á luz, para determinar as horas do día, a voz, co seu inherente valor emocional, e a nosa voz como cineastas, sendo deste xeito uns protagonistas máis da nosa obra, que hoxe vos presentamos. No proceso de producción da nosa película, tivemos sempre en conta o aprendido durante o curso, o que se reflicte nos numerosos planos firmados a man de grandes cineastas, desconocidos por nós hasta fai uns meses. O proceso da rodaxe foi un pouco complicado, por mor das inclemencias meteorolóxicas, pero a pesar do frío, do vento e da choiva, vivimos esta etapa moi intensamente. Foron dous días moi longos, onde deixamos todo o noso esforzo por facer o noso documental. Entre todos, escollemos as escenas que nos parecían máis emocionantes. Por exemplo, cando a néboa se levantaba sobre o teixo, cando o sol xogaba o escondite entre as nubes, ou o día gris mesturado co son da choiva. Ainda que estivemos moitas horas, creemos que o resultado foi moi bo e estamos moi orgullosos do noso traballo. Para a montaxe, organizámonos en 5 parellas, rotando diante do ordenador cada hora, durante 4 días. Foron 4 días nos que fomos vendo, emocionados, como pouco a pouco, entre todos, tomaba forma a nosa película. Podemos dicir que o resultado superou con creces as nosas expectativas, pero tamén démonos de conta de que lle faltaba un ingrediente moi importante, a música. Neste momento, quixemos involucrar a dous compañeiros e, ademais, polo gran valor do seu traballo para nós, dende aquí queremos agradecer. É evidente que durante o transcurso destes meses de traballo aprendemos moitas cosas, ainda que moitas veces non o quixéramos recoñecer. Por exemplo, aprendemos a participar e perder a vergonha, a dar ideas, compartilas e aprender dos demais, a ter paciencia e ser insistentes ata conseguir o que queremos, a ser máis optimistas e superarnos a nos mesmos e vivir en primeira persoa, que sós imos máis rápido, pero xuntos chegamos máis longe. Para matar, queremos ser nos mestres que nos van poner paciencia e confianza, e sobre todo a noso cineasta, Marcos, por ser forza e dedicación, e por hermanos en todo momento sen esquecernos, por suposto, das nosas familias. Por último, tamén queremos ser o CEGAI por permitirnos participar neste proxecto, xa que gracias a iso podemos facer cine e conocerlo desde dentro. Desde este momento, xa non nos obtiene da mesma maneira. E, como non, desde aquí agradecer ao noso concello de Arteixo por a súa ajuda e poder presentar este traballo neste espacio, de todos e para todos. Grazas.